Roma. En Roma, todos os nenos e nenas nacían na casa. Poucas horas despois de nacer, o bebé colocábase aos pés do pai. No caso de que o quixera, collía nos brazos e levantaba en alto. Así indicaba que o recoñecía como fillo. Aos 8 días despois de nacer, se era un neno, colgábaselle do pescozo a bulla, unha caixiña redonda de metal cos amuletos protectores que levarían ata os 17 anos. No caso das nenas, os 9 días de nacer, colgábanlle como amuleto a lúnula. Un amuleto que tiñan que entregar aos deuses que as tutelaban coas bonecas chamadas pupas no día do seu casamento. Pero tamén podía pasar que o pai non quixese o bebé. Entón, deixábao nun templo, agardando que unha persoa o adoptase. Algúns aproveitábanse desta circunstancia e recollían aos bebés abandonados para convertelos en escravos. Como vestían os nenos e as nenas en Roma? Os nenos vestían unha túnica de cor branco con franxas de cor carmesí atadas cun cíngulo. As nenas vestían unha túnica axustada na cintura. Como era a educación que recibían? Na Roma primitiva eran os pais os que educaban aos seus fillos. A nai aprendíades a ler, a escribir e a facer contas. Máis tarde, os nenos tiñan un mestre particular ou ían á escola pública acompañados por un escravo de confianza. A que xogaban os nenos e as nenas en Roma? As nenas xogaban con muñecas. Así imitaban as súas mamás. Os nenos xogaban con luces, os xogos como as bolas. O turbo, a bolsaina e moitos máis. Estes xogos non cambiaron moito, a que non?